Bueno, en Vilalba, moi atentos porque falece un veciño de Xermade que estaba comendo polvo. Faleceu atragoado. Yaiza, e contanos que foi exactamente o que pasou. Sucedeu onte a mediodía, un home de 77 anos foi co seu fillo comer o polvo a un restaurante de Vilalba cando se atragou cun anaco. Nese momento, cando se comeza a complicar, chaman ao 061, pero xusto nese momento en Vilalba non había ningunha ambulancia dispoñible porque todas estaban atendendo outras emerxencias, polo que se puxeron en contacto con técnicos da Cruz Vermella. Nese momento achegáronse ata ese establecemento, pero xa nada puideron facer por salvarlle a vida. Obviamente falamos de moi mala sorte, pero hai que ter cuidado para inserir alimentos. Falamos moitas veces de moitos sustos. Eu creo que todos vivimos ao redor sempre un susto destes que poñen chapéu de galiña. Sen dúbida, neste caso falamos do peor resultado. E con afán de axudar un pouquiño, Yaiza, non sei se podemos establecer para que nos entendamos unha especie de ranking dos alimentos máis perigosos a hora de atragoar. Pois mirad, aquí están os tres grandes culpables dos atragoamentos en Galicia, especialmente porque son tamén alimentos bastante reis do brao e das comilonas. Temos o polvo, temos o churrasco e tamén os chuleteos. Xa vos digo, normalmente nas comidas de brao é o que se soe comer, non? É moito ollo a xente máis maior porque cando facemos anos custanos máis tusir, temos menos esa capacidade. E esta é unha barreira de defensa natural que ten o noso propio corpo de expulsar ese axente externo que temos na gorxa. Entón, que é o que temos que facer para previr estes sustiños? Pois o mellor que podemos facer é non inxerir anacos moi grandes, é mastigar e salivar ben. Así, imos reducir moito as posibilidades de que se nos queda atascado xusto na boca do esófago, que iso xa é o que nos impide respirar. A verdade é que ante un atragoamento o momento de tensión é máxima, do atragoado, dos que están ao redor, nunca sabemos moi ben que facer, como actuar, por iso é tan importante ter claros nun momento de tranquilidade como este os pasos que debemos a seguir se nos pasa algo así. Entón, aproveitamos, Emilio, ti que estás en emerxencias aí na estrada, como temos que actuar, que pasos temos que seguir ante un atragoamento? Vamos cun fundamental que xa avanzábamos hai un momento, para iso necesitamos a presenza de Arantxa, pode ir vindo xa, doutor Galo Martínez. Lembramos unha clave unha vez máis, que é a manobra de Heimlich, pero só se o paciente, por favor Arantxa, só se o paciente se está consciente, lle costa respirar. Se está consciente e custalle respirar. Só aí poderemos practicar esta manobra de Heimlich. Vamos a ela mentres nos vai dicindo que hai que facer e onde hai que, como hai que colocar. Bueno, se o paciente temos a sorte de que o paciente está de pé ou sentado, tamén se podería facer, hai que colocarse detrás del e... Atención a este momento. Pasar as mans por aquí, coller o puño, pechalo e co pulgar hacia dentro no punto onde, bueno, coñecemos como a boca do estómago, que entre o ombligo e onde acaba o esternón. Sí. Aí pegalo ao corpo e con esta man axudámonos, envolver e facer presión hacia atrás e hacia arriba. O sea, cara atrás e cara arriba. Hacia arriba, en diagonal hacia atrás e hacia arriba. Repetidas veces, de xeito brusco. Se o paciente está sentado, é como se intentáramos levantalo repetidamente. Vale, esa cadeira, non? Sería un pouco a idea que temos que ter en mente. Exactamente. Entón, hai que facer forza, non sempre é fácil, depende do paciente, se é moi corpulento, se non, se pesa moito, facer o posible para eses golpes que se producen, coa presión que se produce dentro do peito, botar o anaco. Que saia ese corpo que nos está obstruindo nese momento. Vale. Respiratoria. Gracias, Arantxa, moi amable. Moitas grazas. Isto no caso, como dicías, que estea consciente e que respire. Porque se non é así, doutor, médico coordinador de Urxencias Sanitarias 061, que hai que facer? A ver, a situación é unha situación na que os síntomas e a situación do paciente pode cambiar moi rápido. Vaise da consciencia a inconsciencia ou de poder respirar a non respirar nada nun momento. Entón, no momento no que o intre, no que vexamos que o paciente está inconsciente e ademais non respira, aí sí que habería que empezar a facer reanimación cardiopulmonar. Pasamos a unha RCP clave e iso que nos vai determinar, como nos di, é a consciencia e a capacidade respiratoria do ou da paciente. Clave importante, porque dixemos, iso se lle ocorre a un terceiro e nos asistimos a ese momento, como ocorreu no caso de Vilalba onte. Pero se me pasa a min, por exemplo, eu sinto e teño a suficiente consciencia como para enterarme de que estou sufrindo un atragoamento, que podo facer? Que debo facer? Bueno, é unha situación complicada porque o ideal é manter aí a calma, é o que nos permite pensar que podemos facer. Eso é complicado. Se estamos sós, pero sabemos que na habitación do lado hai alguén, pois obviamente a primeira reacción debe ser exactamente. Se estamos sós, hai que pensar un xeito de facer unha presión forte nesta mesma zona
que produza ese mesmo efecto, non? Entón, deixarse caer sobre unha silla, sobre unha mesa, sobre algo unha superficie exacto, que nos faga presión. Exacto. Ou incluso, se non temos nada preto, pois intentar facelo nós, pero obviamente é moito máis complicado leválo a cabo así. Hai a priori do autor, por exemplo, masticar ben, non interromper ese proceso falando é moi difícil, non? Pero sí, pero hai alimentos que sí que son, pídolle dous que son máis susceptibles á hora de sufrirmos un atragoamento. Bueno, o polvo é algo moi habitual pola textura que ten, porque se adapta aí, encaixase na vía respiratoria, e ademais pode ter ventosas se non o masticamos ben. Pois moi típico é a carne tamén, cando non masticamos correctamente. Pero hai máis, en xeral todo o que é redondo, suave e pequeno é moi susceptible de quedarnos aí atragantado. Gracias, doutor. Recomendación Sociedade de Urxencias Sanitarias Galicia 061.